chegada e miña nai facía as partillas en racións cada vez máis pequenas, tiven a impresión de que sobraba, de que non había lugar para min, que cunha menos habería comida abondo pro resto. Na escola, por un momento, creen encontrar ese lugar. Sería mestra como dona María Barbeito, como dona Amparo, e coñecería París e as outras capitais, e terían libros, todo tipo de libros, libros que agora tamén son sospeitosos, perigosos, prohibidos, tamén libros en galego, e de súpeto, a guerra. E despois da guerra, volvín a estar perdida. Decidían por mí un lugar onde poñerme para que non molestase moito. Volveu a fame. Pasas máis anos que un mestre de escola. Ou unha mestra.